Benvidos a Todo Mal, o programa que agora somos 3. Cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo caralho arriba. Vou escoitar a do sonor me falar de paridas. Todo mal, não para de chover em Galícia. Todo mal, quero me matar. Que tal? Feliciano, por cierto. Feliciano primeiro Todo Mal do ano 2025. Quen contaba que fóramos chegar aquí, Dios mío. Vivo, refiarme, non traballando. Ti xa por 2025 ou ainda escribes na libreta 10 de xaneiro de 2020... Mierda! Faz un tachón. Non, eu sigo poñendo na libreta 93, que é a última vez que escribí nunha libreta. Antes de nacer. Antes de nacer, incluso. Micho! Bueno, ahora temos un gato para o que nos escoita. Bueno, teño. Pero está... Se podes sacar de aquí, porque mira, a mí dame medo. A mí me gustame aquí. Porque, a ver, ahora empezamos o ano, empezamos con novidades, unha delas é que no plató do Todo Mal, a mí gustame chamarlle plató en vez de corte. Na corte do Todo Mal ahora hai un gato. Por qué? Porque apareceu abandonado. Eu como me gustan todas as cousas abandonadas, como os homes abandonados, os gatos abandonados, todo eso gustame moitísimo, xa o sabedes. Entonces trouxeno para a casa. E mira que bonito! Que bonito. Bueno, bonita é unha gatiña, pero ainda non lle teño nombre. Como lle podo chamar? Cubata. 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 No, pobriña, xa moi bonita para ser un cubata. Mira que bonita. Ora, meu cubata pareceme bien bonito. Fresquitos. Bueno, acéptense suxerencias, vale? Unha proposta podría ser chicorita. Como as nosas chicoritas. Eso xa está guía. Ti apostas máis por cubata? Sí. Ou piruleta. Piruleta? No, porque me vai dar gana de lambela. Pois a ver se alguén lle pon piruleta a outra cousa. E se che vai a cabeza. Bueno, pois iso, que se alguén ten nomes para o gatiño, que me avise. Vale. A broma do gato esta, canto vai durar? Vai estar aquí sempre? Vai estar aquí sempre, hasta que me escape por un burato, non aparezca máis. Que vai ser o que poida pasar, seguramente. Genial. Mas, xa non tiñas poucas pulgas ti. Bueno, gato. Vouche enseñar. Buah, estou contentísima, porque empezou o ano. E isto vas flipar. Vas flipar, pero por colores, Empezou o ano, estamos a principios de xaneiro, e teño axenda. Wow. Porque eu normalmente non teño axenda hasta outubro. Ajá. Do mismo ano, sabes? Eu normalmente no 2024, pois non teño axenda hasta outubro do 2024. Este ano por fin teño axenda. Estamos en xaneiro e teño axenda para estrenar ano. Estou moi contenta, é a primeira vez que me pasa na vida. Wow, a xente estaba en un sin vivir, por si ti tiñas axenda ou non. Unha cosa, lo de locos. No, Unha pero... axenda que basicamente é unha libreta que pon os días. Sí. Bueno, que locura. Pero quero che Te cobras enseñar... 25 euros e a libreta vale 3. E só tens que poñer ti, 3 de enero. Mira, que ignorante eres. Eres como un completo ignorante. Eres atontado, eres tonto como unha mona. Non serei tonto. Eres parvísimo. Pero pola libreta... Eres unha mona grandísima. Pola libreta pago 2,50. Pauta ancha. Que é o que me gusta. Esto es completamente gratis. Sí. Porque é de publicidade. E me dan e da publicidade, te crees que non pagou? que roubou nun tendal? Dimo nada. Esto é de publicidade e a mí non me valeu nada. E vouche enseñar porque é a mellor axenda do mundo inteiro. Porque, mira, na primeira página xa me trae unha regla. Porque nunca sabes cando che vai facer falta. Espera que está indo o gato agora en enero. Ai, vai dar justo ter un gato aquí, Ningos de sálvame se atreveron a tanto. Podes ter unha Carmela marchante, pero non un gato que che caje en mitad da grabación. Bueno, eu creo que algún invitado de Sálvame cajou por si. Por lo menos metafóricamente. Queres que te enseñe a axenda? Ou vais estar de brazos cruzados todo o tempo? Importa algo que pense eu neste Porque se puto vais estar de leite. brazos cruzados dicindo, ai, a quen lle importa eso? Pois cállese a Xa cheguei, hai un gato, xa sin eu contar, agora hai unha agenda. Pois dalle, home, dalle. Que ten unha regla, moi ben. Xa sabes onde ten a regla, que nunca sabes. Despois trae unha cousa, trae moitísima publicidade de cables. De cables. De cables. Mira, aquí aparecen tuberías. Que queres, unha tubería máis grande, máis gorda? Aquí aparece isto que non sei o que é.
Aquí aparece un señor con cascos. O sea, mira, tipos de cables, publicidade de cables. A que nunca viras publicidade de cables? Pois na miña xenta... Para mi desgracia, sí. Publicidade de cables? Sí, hombre. Ai, sí. Hombre, ti que crees que isto crearon esta agenda para ti, para facer chavos? Pois eu nunca vira publicidade de cables. E depois, mira, unha instrumentación profesional para medida e verificación de instalacións eléctricas civiles e industriales. Como picadas? Cuidado, civiles, industriales e militares. Moitísimas palabras largas. E todas benditas co aparato, moi ben. Sí, sí, o sea, trae moitísima publicidade e depois aquí ao final de todo trae unha cousa moi importante que é as distancias kilométricas por carretera entre cidades. Ti ahora pregúntame calquera distancia entre calquera cidade, por exemplo. Lalín Non e aparece. Kuala Lumpur. Non aparece. Ten que ser, por exemplo, pregúntame... No examen facías así tamén. Profesor, eso non sei, mellor pregúntame. Mira, pregúntame entre Albacete e Alicante, por exemplo. Que vai cá e aparece máis arriba de todo. Albacete e Alicante. 166 km. Tan cerca. Falo nunha tarde. Pero son cidades españolas ou europeas? Hai europeas e españolas. Por exemplo, mira. Estrasburgo e Estramundi. Estramundi, a ver, a Estrasburgo aparece. Bien. E ora, Estramundi, o máis cerca de Estramundi que pode ser a Coruña. Xa me jodestes, hai que fazer cálculos. Mira, por exemplo, de Estrasburgo a Frankfurt hai 220. Bota cuentas. Sempre contestas con chorradas, coño. Pois que che parece super útil. Moi útil. Anda. Que máis traes esa agenda? Pois mira, o teléfono dos aeroportos españoles. Moi ben. Porque ti ahora diste, quero chamar, por exemplo, ao aeropuerto de Cantabria. Cantabria ten aeropuerto? Pois por lo visto, sí. Pois mira, xa descubrimos algo que a tua agenda de porquería. Despois ten aquí un directorio para anotar números de teléfono. Ai, claro, moi útil en 2024. E despois... 2025, perdón, eu aquí non me acostumbrei. E despois ten en cada día unha frase motivacional. Ah, sí? De grandes filósofos. Por exemplo, un al azar. El sol no se ha puesto aún por última vez. Ostras. Esa frase... Que pode ser aquí de Tito Livio, podría ser de Tito Livio ou podría ser de la cuarta estación, non dicía el sol no regresa. Pois eso. Como di Tito Livio, el sol no se ha El puesto... sol no se ha puesto aún por última vez. Ostras, é motivador, El sol no se ha puesto por última vez. Inda podes cajar mañán tamén. Sigue dando, inútil. Dijo xa outra frase. Sí, por favor. Frases que encantan. No, nada es tan... É que é unha letra super pequena para personas que non vale para personas con presbicia. Ni que non sepan ler. Nada es tan difícil que no pueda conseguir la fortaleza. Julio César. ¡Ostras! A fortaleza de Portugal puede conseguir todo. Non hai nada que non pueda conseguir la fortaleza. Sí, que queres? Que che consiguen ali la fortaleza. Quero un hidroavión, aquí o tes. Vamos, portugueses a comprar un hidroavión. Pois así todos os días unha frase, unha publicidade. A ver, vou ler unha. Lete. Que ti non sabes ler nada ben. Sigo bebendo kombucha este ano. Vou enganchar. Xoves 11 de setembro. Veña. La vida nunca es fácil, pero ¿y qué? Debemos tener perseverancia y creer en nosotros mismos. Debemos creer que tenemos un don en algo Non y é que tan tenemos largo. un objetivo por lograr. Como é unha frase tan larga? Marie Curie. Marie Curie. Marie Curie alias la coñazo. Te amas, todas son de tal. Marie Curie, di unha frase aí fatal. Y después llegaron los hobbits y tiraron. Venga Marie Curie. Una cosa de 3 palabras. Hostia, la vida nunca es fácil, pero ¿y qué? Di eso. Sí, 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 y después dije... A mí xa me chegaba así, Sí, ya estaba bien, la vida... Debemos tener perseverancia, que debe ser un coche, y creer en nosotros mismos. Debemos creer que tenemos un don en algo, y que tenemos un objetivo por lograr. Moi ben. Ay, me parece unha Eu frase quedeime no... desmotivadora totalmente. E que? Eu quedeime aí. ¿Y qué, Jiménez? Ti que frase motivadora lle mandarías? Por ejemplo, se a ti che deran un día... Un día. Primeiro vou che dar un día. Pero escoitame unha cousa, claro. Venres 13, que é de mala suerte. Viernes 13 de xuño. Frase motivacional para unha... Ostras, ben en euskera isto. Xuño en euskera é caina. É que é unha axenda completamente... Venga, diferente. tes que facer unha frase motivacional para o 13 de xuño. Veña. Unha frase motivacional filosófica.
hoy es un gran día para que mandes a tomar al gen polo cu. Oh, moi boa frase. Carla Núñez. Carla Núñez. Non ten nombre artístico. Carla Nu. Mas eso é un xo de Instagram, non un nombre artístico. Eu que sei. Carla _69. Ese é o meu nombre artístico. Naranjita. La mujer de Naranjita. Pois mira, aquí a que estaba o 13 de xuño era uno pierde su felicidade e su alegría cuando intenta poseerlas. Dios, como me llorei eu, Como me llorei eu a frase. De Masanobu Fukuoka. Ti que frase? A ver, vou chegar a ti, idea. Fukuoka. Eu creo que non hai tantas frases filosóficas para tantos días que ten o ano. Entón xa meten un pouco de borrallada. Vouche dicir Eu eu a creo que ti. as frases filosóficas son calqueras. A ti vouche dar un día malo. Por exemplo, un 10 de febrero. Un 10 de febrero é un O día sea, un que... diaza. É un día normal. Hai que aproveitar. Febrero, un lunes, o día 10, é todo porcaría. Ese é o día que pola tarde ninguén che toca os collóns e podes xogar ao Fornite toda a tarde. É verdade. Ti que frase filosófica farías para o 10 de febrero? Para 10 de febrero. Sigue os teus soños. E se non os atopas, está ben. Pensei que me decía, se non os atopas, chama a túa nai que os encontra. Esa é a miña frase filosófica. Segue os teus soños, e se non os atopas, está ben. Ves? A prece de Confucio. Ou... Confucio que é unha persona que non sabe dicir a C. Confucio. A ver, vou facer outra. Arriba me cago en Dios. Tamén é boa frase filosófica. Na verdade é que sí. Arriba me cago en Dios. 10 de febreiro, Telegaita. E ti estás aí anotando isto que che ven agora o trimestre e dices, razón, me cago en Dios, arriba. Bueno, aquí nesta axenda o que puxeron foi unha frase de Dalí que di, el que quiere interesar a los demás tiene que provocarlos. Son todas unha porquería. Son todos unha tremenda porca. Mira, eu podo estar facendo destas toda a tarde. Sí, a ver, vou che dar Las un día. estrellas non se consiguen, pero inténtalo. Xa está. Eu non dis nada, dilo. Pero, ostra! A ver, bella, unha frase de Telejaita. Sabes o que estou querendo? Sabes o que estou querendo? Que? Que Melendi tiña unha agenda destas para facendo cancións carpadas. Vou che dar outro día. O teu gato está me rabuñando porque eu estou para unha patada. No, pobreño. Mira, maio, mércores... Cago en Dios, que me rabuña fuerte, hostia. Esa frase para xendo. Oi, que che ramuñou o gato. Rabuñou fuertísimo, hostia. Bota para lá. Sin nombre. No, a ver, espera. Sácarte mi ti tamén. Non me ponga paso collelo. Se era moito cunha gata, ahora con dúas. A ver, coita. Mércores 7 de maio. Que? Dime unha frase para... Deixa de rabuñarme, hostia. Joder, bota para este bicho. Isto que é a frase para a xente ou que está No. pensando? Mira, A ver, trae. Trae. sácame isto de aquí. Xa está. Pobriña. Por que? Pobre, ese coño que me rabuñou a mí. A ver, veña, dime aí a frase. Pero queres unha frase motivacional? No, de Telejaita. De Telegaita. A gata ao final chupa un bofetón. No, a ver, veña. Unha... Esta me queda imposible. Eu xa sabía, xa depois era nada máis empezar. Qué bonito, qué bonito los gatos. Los gatos. A ver, Los gatos, la reencarnación de Carla Núñez. a ver, veña. Frase motivacional para un mércores 7 de maio. En maio. Sí. Por Telejaita. Se te levantas con ganas de traballar, deítate outra vez. Non, ese xa é moi típico. No, eso está ben. Ese é moi típica xa. O que che toca os collóns, carretera. É a túa frase últimamente, Sí, esa. porque está a xente moi con, bueno, non é mal rapaz, home, o que pasa que... Carretera! Carretera para todo o mundo. Por exemplo, o gato este, carretera! Xa me ramuñou 3 veces. Pois mira, aquí a frase que propón esta axenda é: somos el medio para que el cosmos se conozca a sí mismo. Carl Sagan. Sagan. Que digo, somos el medio para que el cosmos se conozca a sí mismo. Que, basicamente, o que está dicindo é, temos o entendemento... Xusto para pasar o día. A ver, léeme outra, que traducimos. Traducimos frases de filósofos, veña. La belleza es un estado de ánimo. Emily Zola.
Que fácil é estar contento sendo guapo. Foi o que me dixo a tipa. Cada día sabemos máis e entendemos menos. Einstein. Cada día sabemos máis e entendemos menos. Eu era moi listo, pero le vi un golpe na cabeza. Outra. Bob Marley. Ostras, Bob Marley. Este é o fulano, non é a frase. Ahora digo a frase. En este futuro brillante non podes olvidar tu pasado. Bueno, a Bob Marley, cando lle pasou ciego, pregúntale pola frase, digo, que de, amigo, estaba aí a mis cosas. Que dixo, tipo, a ver, repíteme. En este futuro brillante non podes olvidar tu pasado. Hostia. Para saber que roupa ten no armario, tenche que acordar cal vai na lavadora. Bob Marley. Ai, a ver, espera, Coco Chanel. Ese é un can. Xe ten nombre para gato, Coco. Non dixas moito que parece que estás chamando polas gañiñas. Coco, Coco. No pierdas tiempo chocando contra una pared con la esperanza de transformarla en una puerta. Eso é, dixose en Galicia toda a vida. Nunca discutas cun burro sen un pau na man. Eso é un dito proverbial gallego. Sí. E é exactamente o que está dicindo A ela. verdade é que sí, Coco Chanel. Coco Chanel. A ver se va a ser de muros. A ver, o aquí dixo Concepción Arenal. El amor vive máis de lo que dá que de lo que recibe. O amor é Hacienda. Bueno, pois eu creo que xa estaría. Vale. O sea, eu creo que xa... Moi ben, bueno, pois ahora temos que fazer unha axenda que as frases do todo mal. Ostras, venga. 300. Mr. Wonderful, cuando quieras. Aí vai. 365 frases de todo mal do Telejaita. Era bonita esa axenda. Esa xenta, cando queira Mr. Wonderful. Que che quería dicir eu? Vale, estamos no ano 2025. Que me dices? Sí, por se non te enteras de Non che daría unha agenda. Igual non che pasou a resaca aínda. Sí que me pasou. Xa tuve Entonces, outra. o que vamos a facer é falar das noticias do ano pasado. Ah, como Porque fai claro, Antena 3. Como fai Antena 3. Que fala de cousas do pasado xa, sabes? Entonces, vamos a falar das noticias do ano un ano despois. Vamos a falar das noticias, das mellores noticias das que non se falaron nos medios de comunicación que pasaron en Galicia e que marcaron o ano 2024 para bien e para mal. Se falaron nos medios de comunicación como chegaste ti a elas. Ramón Cabanillas. Bueno, primera noticia. Estás xogando a Wii, oh. Primera noticia. Vas quedar con el culo torcido. Extrañame que eu tiño retiño como a vela. Porque non sei se te acordas que no ano 2024 apareceron as Kardashian. As Kardashian non é un nombre fácil para dicir con aparato, Que son as Kardashian? As Kardashian son unha familia que mayoritariamente son todas irmáns. Digo, En lógica, por ahora estou na túa lógica. Ou estou no teu barco ahora mesmo. Son as persoas que son familia porque son hermanas. Sí. Chapó. Entonces son todas famosas. Fan Por ser realities hermanas. en Estados Unidos. No, a ver, non vamos a ir a los inicios de los tiempos de por qué son famosas, vale? É que non estou segura. Creo que, a ver, a famosa número 1, a Pokémon, o sea, a Pokémon Pikachu das Kardashian, la número 1, la máis famosa de todas é Kim Kardashian. Kim Kardashian, ostras, parece un mueble de Ikea, Kim Kardashian. Kim Comprei un Kim Kardashian- Kardashian para non sei montalo. Se non me equivoco, fixose famosa porque no Instagram e en internet, bueno, en internet se sube un vídeo porno dela, non? Oh. Igual deberías de conocelo. Seguramente vi o vídeo e non me quedei con o nombre da actriz, que me pasa moito cos vídeos. Pero Bueno, se me pero foi enseñas- así, me parece, a historia. Entonces, a partir de aí, bueno, fianos famosas, pipí, papá, non sei que se lían con famosos, non sei que, teñen un reality, son famosas, punto. Por qué? Por nada, igual que Por todos nada. os famosos. Por nada. Por nada, exactamente. Ten que se zumbaron aquí en Kardashian, veu no todo o mundo, e pois dixeron, queremos saber máis desta chica. E Básicamente. as hermanas dixeron, nós igual, pero sin o de foder. Bueno. A cámara, a cámara. En cámara, sí. Entonces, que pasou? Que xa levan moito tempo sendo famosas, tal. E estas chavalas fixáronse virais no ano 2024 porque saíron dúas das irmáns Kardashian brindando cunha cervexa galega. Fixeronse virais aquí.
Claro, bueno, sí. Non creo que a gente de Wisconsin dixera hostia, están brindando con estrella. No, igual lle importou moito a xente No, de pero- Texas. pero aquí en Galicia Pero aquí en dicíamos- Galicia foi como, hostia, estas son de las mías, mira, podían estar no Bermudo San Campio, joder, sí señor. Por que a xente se pon tan empalmada cando usa unha marca gallega alguén? Que a mí non me repercute, quero decir, no, a Estrella Galicia a mí non me pasa un cheque despois dicindo, oye, mira que primeiro vas Kardashian aí en descripción. E eu, pues sí, señor, beben este... Ai, é que me falaste de beber dame sede. Eu cando É todo psicológico. Eu cando os vexo así bebendo Estrella penso, menos para mí. Me gusta sempre que me quitan a mí, non? Vale, que pasa? Que a min o das Kardashian, ver o vídeo das Kardashian brindando con esta cervexa, fíxome reflexionar. Porque, claro, ti sabes que hai moito, cando a xente brinda, di frases así emblemáticas como arriba, abajo, al centro, po dentro. Este tipo de frases. Moi emblemáticas. Son super emblemáticas. No, no. O sea, son super famosas. Que dixe, por exemplo, quen non apoia, non folla. Non sabes, entonces antes de... Quen non apoia, non folla. Tens que facer así e beber. Ah, Por exemplo, que estou facendo agora, non? que máis hai? Pero de verdade que non sabe ninguna. Hai No. unha que é, unha coñecida moito, o sea, unha uso moito, pero hai unha que é Xa fuerza con mucho. quen non recorre, non se corre. Ostras. É que hai que recorrer. Eu non sei se é Por bares todos. Despois hai outra que é quen non roza, non goza. Son todas así un pouco... Bueno, xa vas por onde van os tiros, non? Quen non roza, Weber Mendoza. Hai outra que di... Por la Virgen de Guadalupe, que si non follo, que alguén me lo chupe. Son todas moi... para todos os públicos, por lo que vexo. Pero que teñen en común todas estas frases? Foder. Aparte deso, que son todas en castelán. Ah, Entón eu estuve pensando, joder, e non hai frases logo, así para brindar, para un momento tan especial, cos teus amigos, ca túa parella, co xefe, cando estás aí na cena de empresa, para brindar en gallego, joder. ah. Entonces eu quero que fagamos aquí, que inventemos frases para brindar en galego. Vale. Entendes? Porque, sí, home, hai algunha, non? Pero ti sabes algunha en galego? Un brindis en beber, 7 anos sin foder. Pois mira, por exemplo, pero eso non sei se será traducindo castelán ou como é. Ah, Non sei, pode ser. Entonces, vamos a facer ideas de brindis. Vamos a Ideas de inventalas, brindis. vamos a inventalas, brindis en galego. vale. Vale? Que pasa? Eu, por exemplo, porque que dixeches ti, un ano sin, como é? Un ano, un brindis sin... Beber, 7 anos sete sin- anos sin foder, claro. Pareceme moi fea. Porque é moi negativa. Eu quero que sean cousas un pouco positivas. Por exemplo, o que bebe de golpe, 1000 anos de sorte. Ah, moi ben. E tens que bebelo de golpe, Moi ben. sabes? Sí, non sei se dará moita sorte andar a penaltis, pero bueno. Pero é bonito. O que beba de golpe, 1000 anos de sorte. É chula. Vale. Algo máis. O mellor estades todos aí na familia para brindar así e... ¡Un piquito! É un brindis bonito. En familia sobre En todo. familia, sobre todo. Despois, eu faría outro que sería o que... Hostia, que me cae todo. O que non apoia, paga a ronda. Ese non ten rima nin nada. O que non apoia, paga a ronda. Non, a Si, home, é unha rima asonante. É que ignorante, macho. Que ignorante eres. Pero que completamente podendo ignorante. facer Pero ti leste algunha vez a Miguel de Cervantes. o que a teña redonda, paga a ronda. É que é tan redonda. E todo mundo baixando os pantalóns. Eu non teño, amiga. Non, gostame máis a miña. Ou, por exemplo, porque hai moita xente que está aí brindando de no quiero, sabes? En plan, ai, mano, hai que brindar. Entón eu diría, o que brinda sentado, callo carallo. Moi ben. E así obligas a todo o mundo a poñerse en pé, sabes? Sí. Ah, non sei que xa lle caera. Se xa lle caeu, aí claro. E despois hai unha tamén, hai moita xente que brinda con auga. E iso está fatal visto nos brindis. Ajá. Non, sempre digo, vai brindar con auga, non sei que. Entonces eu diría, o que brinda con auga, paga a tapa.
Hai que facer un curso de rimas. Vale, si brindas con cervexa, fades con certeza. Sigue sin entender. Que rima sonante, joder! É unha rima... É que ignorante eres. Son as rimas de Bad Bunny. No, Que Bad rima Bunny así. Bad Bunny rima camión con camión. Bad Bunny no se coge los dedos. E sobre todo non usa R, pero no. Rima así, cuchillo con tenedor, quero dicir, a lo loco. Sí, é así. Él rima cuchillo con chiquillo, que sabe que son Eres que non falla. completamente ignorante. Eu sei completamente ignorante, pero non sabes que é unha rima e todo mundo se echa gata aquí. Estame rebuñando un cojín. Bueno, ti te sabes algunha? No, pero podo inventala. A ver, hai que brindar sin guindar. E o que guinda paga a mirinda. Ai, eso rima moitísimo, ó. Eso é unha chulada de rima. Hai que brindar sin guindar. O que guinda paga a mirinda. Boa porquería. Pois a me gustoume. No, mira, me cada gostillo, seu. Pois vou utilizar, estas son infinitas. O que brinda con Coca-Cola, calle a pirola. O que brinda con Peter Cash, calle mucho más. O que brinda con un car de limón, caga no pantalón. O que brinda con gaseosa... Ai, joder. o que brinda con gaseosa... Ai, mierda. Ponse preciosa. No, que ten que ser en contra. Aquí brinda... Isto é para alcoholismo. É verdad. O que brinda con gaseosa... É que ninguén brinda con gaseosa. O que brinda con gaseosa... Chúpama. O que Son brinda... as túas rimas. O que brinda con licor café... Non acaba de pé. Vistes? Todo a pillarse. O que brinda con batido é un pervertido. O que brinda con gin tonic... Ah, sí, dis as cousas que non teñen rima e mira pa min. O que brinda con gin tonic... Bebe como un Playmobil. Pa min riman, Tes un concepto de rima. Son rimas así suaves. Suave. Como la orquesta suavecito, suave. Suave, rima suave. A ver, que máis? O que brinda con auga, polo con paraugas. Moito mellor as túas que as miñas son. Eu creo que o que hai que facer é aproveitar, por exemplo. Cando ti vas brindar, Sí. estás en familia. Bueno, en familia. Estás en familia, fin de ano, por exemplo, e levántase todo, fin de ano, brinda aí, e aí aproveitar para dicir cousas que tiñes que dicir. Por exemplo, levantarte, o que brinda sin beber, non sei, e ti polo medio, papá, rayei o coche. Vale, veña, vamos facer un exemplo, veña. Eu, por exemplo, a miña familia dixe, opa! E tírase todo, claro. Claro. Pois como... A ver, opa! Opa! Que? Eu, a ver. Opa! Dei unha patada ao teu gato. Non, é mentira. Veña. Opa! Van-te botar do traballo. Como? Que? No, pois xa, eso xa parece. Como me follando a tua irmán. E todo, aproveitar para esas cousas. Porque se non che poden dicir, Mira, ai, como outro. non me dixestes? Pois os cornos. E a tua muller sigue tra, e por cando se entere, di... Non sei che dixera de un fin de ano. Se non estás atenta. Bueno, pois mira, está ben. Bueno, pois esta era unha das noticias do ano 2024, así é todo. Queres dicir algo máis? Si queres foder, paga. que non me saleu, tío. Por que todos os brindis son de foder? Debíamos fazer brindis intelectuales. Pois veña, fai, non? Por exemplo, un brindis sin Cervantes acaba moito antes. Un brindis con Julio Verne, 100.000 leguas de viaje submarino. E así vanche quedando cousas para despois, para decir... Non? Sí. Bueno, está Non ben. che gustou a miña idea. Sí, No. bueno. Brindar con Rosalía de Castro, aburrimiento, chaval, era unha pesada. Nunca contei con que te lejai e te dixera, ai, rimas e chistes de foder son demasiados. Home, demasiado non, pero... Estaste aburguesando. No, pero Estaste aburguesando. hai nenos na miña casa
E ahora está feo. Un brindis sin beber, 7 anos sin foder, verdad? Tra. Hostia, é horrible. Por eso digo. O que brinda que auga pica e a paxara. Claro, está feo. Está feo, Está millón. feo. Vale. Entonces ao millón eu que sei, o que brinda con auga, morre o Pikachu. Agora deixa este tema, xa dou moito de xala. Bueno, vale. Que esta foi unha das noticias que conmoveu Galicia, pero hai moitas máis que conmoveron Galicia no ano 2024. Por exemplo, vou ler unha noticia, ponte serio. 3 burros quedan ensimismados ante o seu reflexo na porta dun negocio de As Gándaras. Que che parece? Difícil atopar a día de hoxe 3 burros que anden xunto por aí. Sin ser en el Congreso de los Diputados. Pero, por exemplo, parece que noticia de última hora, 3 burros quedan pasmados cara a unha porta vendose no reflejo. É como, home, eso tampouco me parece. Pois isto conmocionou Galicia. E non son o mismo todas as noticias de política. Sí, tamén é verdad. Sale a declarar Pichipichá porque hizo Pichipichú. Son as mesmas noticias desde fai 20 anos. Ningún vai a cárcel e todo le va genial. Nuevo gobierno, la misma porquería de siempre. Pues mira, 3 burros nas Gándaras que foron a Berska. Me parece máis interesante. Eu pensei que os burros para o que quedaban ensimismados era cara ao fútbol. Que simpática eres. Como fai un burro? Sí, O burro fai así. sí, eso di. Ti saberás. Que simpática desta mujer. A min gustaría meter 3 burros tamén na eira Sí. e chamarlle Cristiano Bale e Benzema. La BBC. Cando eu xogaba no Ranís, había un señor que que chamaba ao trío arbitral. E veñen os 3 burros. Son... Porque van 3 sempre. Quería mirar, por que estarían pasmando cara á tienda? De que sería a tienda? Home, sendo burros de orejeras. De orejera? Claro, o burro... Destes que calentitas Claro, para... o burro ten moita para arriba, pero non lle tapa o burato. Era bonito, A verdade é que eu, se fora un burro, tamén me quedaría ensimismado mirando un espello, porque o burro ten unha cara bonita, larga, graciosa. O que non sei é por que se queda ensimismada a Macoque. Que sei que ten que mirar, xe, home. Eu creo que Macoque mirase moito para a cara porque di, xa non lle acorda cal era a primeira que tuvo. Eu era así, que partes son miñas e que partes son de desguace. Boa, pero iso pasalle moito a estas todas de Telecinco. O sea, fan moito tamén porque se dan unha exclusiva. Quero che dicir, si xa se casaron, xa se divorciaron, xa tuveron un fillo e tal, despois, cando eres así famosa de última generación, e cando me refiero de última generación, refiero-me xa maior, que levas moitos anos na tele, o que lle queda para facer exclusivas é facerse operacións e así vender exclusiva de la nueva cara de non sei quen. Carmen Borrego, que é o meu Pokémon favorito, era mesmo Carmen Borrego, vendeu exclusivas por haberse operado e quitado a papada. A patada A papada, quitou a papada e dixo, exclusiva! Exclusiva? Estaba igualita que antes. Pero sin papada. No, igualita que antes. Completamente, o sea. Pode ser que Carmen Borrego te chamando aos do ole. Operei mo nariz. Que dis, Carmen? Fan un pouco de desafile. Van desafile e di, ai, si, xa veredes cando o quite. E sabes o que pasa que digo aos do ole? Eu non lle poño cara a Carmen Borrego. Pode ser a nova cara perfectamente. Temos algo mellor, a verdade que non. Pero era bonito que pasara hasta aquí en Galicia. Que viñera Carmen Borrego a operarse da nariz. Non, dicía que as famosas gallegas que andaban por aí dicindo ai, exclusiva na televisión de Galicia, vou enseñar a miña nova cara. Se fora así sería exclusiva, ai, revista Adiós, revista Adeus, vinde, exclusiva, operei as varices. Serían as noticias que darían as gallegas. A operación sería botar un pouco de maquillaje por riba, ni siquiera. Ni siquiera se operaría, de verdad. Sí, a verdade que sí. Bueno, outra noticia, porque o dos burros sei que están as Kardashian, os burros, e agora ven outra tamén. As Kardashian non serán 3 tamén, a ver se van ser os mismos. Esta é unha cousa seria. O ano pasado saltou a noticia en Galicia de que a crise
A crise. Hostia, son como Feijóo. Nin crise, a crise. Son como Feijóo, todo se pega. Bueno. Sempre acabas convertindo nos teus ídolos. A crise chega ás verbenas galegas. En 10 anos as orquestras reducíronse á metade. Tens que dar unha hostia por todo. Non digas ao final. Leva dous capítulos que lle dá hostias a todo. E entón, que pasa? Agora estaba moi longe da mesa. Entón, fillo, aí non chegou a dar algo. Esa é lamentable. É que me parece que lle dá... Quedou moi longe. Quedaron na metade. Ai, É que me parece que lle dá... As orquestras reducironse na metade. Hostia, con collóns, isto é outra movida. Pero poñemos un soundtrack. Pero hai que buscar... Bueno, é moito follón, prefiero pasarlo con mis propias manos. Como a todo. Como a todo. Como o teu váter que fixeche con as tuas propias manos. Hai a metade de orquestas. Sí. Pero están cobrando o doble. Sí. O sea que quedamos como estábamos. Sí. Son os cartos peor, o sea que están os cartos mal repartidos. A historia de sempre, vai. Que pechen as orquestas é unha pena moi grande. Sí, sobre todo para as tiendas que venden telas color fantasía. Eu creo que os estampados das orquestas son Tamén isto é unha ruína para as empresas de extensións de pelo. Ostras, é verdad. Que van facer con todo ese pelo de cabalo? Venderlo a Marta Ortega para os cabalos que ten a correr alrededor na finca. Pues Digo, por qué? Pero tamén poñerlle ao cabalo, poñerlle a princesa unha extensión de color rosa fucsia, non sei eu, non será moi bonito, a mellor. A verdad, non sei eu. Ou, vai parecer un My Little Pony. Quería decir unicornio, pero é unha palabra que se me complicou unha barbaridade. My Little Pony tamén mejor. Sí, My Little Pony estaba. Que se ven afectados por o peche das orquestas son os que venden camións de segunda man. Por qué? As orquestas gustalle máis un camión de segunda man que o chatarrero. Porque o chatarrero tamén sempre anda con un camión. Que estás insinuando que os camións de que o inverno é moi largo e que hai que facer algo para ganar a vida. Pero estás insinuando que as orquestas cativeiras que teñen un camión dos cochos de segunda man. Coño dera de segunda man, de cuarta ou de quinta. E aparte é gracioso porque o chatarrero que pasa por onde a miña casa, que é un tipo bajísimo, ten un camión, un altavoz e un micrófono. Porque vai dicir, recogemos todo tipo de chatarra. E ás veces lle mete un efecto e un sonido aí e tal que... Ao final é un camión de orquesta. A verdade é que nada lle ten que envidiar a Noli. Metas cos satélites, que é unha orquesta. Hai dos satélites, Noli. Home, claro. Eu quería me meter co da París de Noia, Dios mío. Con Blas. Ainda vive. Sí, que está retirado. Retirouse. Sí, e agora É de que se retirou, Dios mío? de cantar. Ai, pensei que ibas dicir, retirouse de cantidad. Ten tanta cantidad de cartos que se retirou. Pois seguramente, ele agora solo conta cartos, non canta. Moi ben, pois alegro-me. E aquí vivías cantar ou contar? Bueno, é unha letra sola, pero... Que me dera como a él, bueno, fai fixo, ben. Como pecharon as orquestas? Claro, que hai nas orquestas, sobre todo? Que é o que máis hai? Sobre todo nas cativas. Plásticos. Como se chama? O telón. Non é un telón. É un telón de plástico, pero un telón. Pero hai abaixo e tal. Entón, ao mellor hai alguén que ten na casa, nas fresas, unha lona que pon abanico. Orquesta abanico. Seguramente, porque isto hai no que aproveitar. Home. Digo, a Agenda 2030. Claro. A Agenda 2030 está dicindo todo este plástico utilizado. Hai que reutilizarlo. É unha de dúas, ou vai para a lona para as fresas ou vai para tetas para poñer os desilos de las tentaciones. Eu creo que a mí poñer as fresas. Sí. Pero que non vai ser bonito ir por Galicia adelante e un silo e tapado que poña trío trébol. Sí, a verdade que sí. A verdade que sí. A mí gusta. Boa reutilización. Con que máis cosas podes reutilizar da orquesta? A ver, a roupa para espantapáxaros seguro. En vez de poñerlle os CDs
Sabes que asustan ao tal, pois as faldas de brilli e tamén asusta aos paxaros. Hai que espantalos, non matalos. Quer decir, a Agenda 2030 sí, pero tamén hai lei de bienestar animal. Quer decir, hai que darlle, pero Con sentido. Claro, hombre. Que máis? Os ferros todos... Póñense a facer invernaderos novos agora. Cos ferros todos das orquestas. Montas invernaderos. É un montón de aparatos por dentes. Iso é todo ferro, aparato por dentes. Quen ten aparato por dentro? As persoas. Que personas, que... Eu non falo ben ou algo. Pero quen ten aparato por dentro? A xente que teña aparato dos dentes pode lo coller de segunda man e este reciclado, feito con... É que ten que ver cas orquestas. Cos ferros das orquestas. Que vas facer aparatos dos dentes cas ferros das orquestas que son así de gordos. Sí. Pero que lle vas poñerte aparato a Ronaldinho. Estás como unha maracas. É que a xente Os que... ferros das orquestas Leva moitísimo aparatos ferro. por dentes, venga. Bueno, pois logo para rodillas de segunda man para futbolistas retirados. No, moi bien. Falle falta ferros. Sí. Que o mordan directamente. Bueno, iso está. Sí, xa está, veña. Que cada vez hai menos orquestas. Un lamento boliviano. Bueno, é unha pena. Nos pasemos risa con isto, pero é unha pena. Sí, é unha pena. É unha pena que hai menos orquestas. Xa dixemos pa quen e todo. Bueno, coita. O que ten que haber é as festas. É verdad. Entón, Que hai pocas. Ao mellor hai menos tal porque ahora hai menos vermús. Que non, o que pasa é que Aparte, fixeronse moitas a partir da pandemia, pero esa xente máis ou menos foi se recolocando en outros. Xa, si, aparte a menos orquestas, pero é máis dúos. Claro, sí, é certo. Porque son menos a repartir e son máis cartos. Chámalle burro a cabalo. Bueno, siguiente noticia para flipar que pasou no ano 2024, en Galicia. Apareceu un canguro en Dodro. Un canguro. Un canguro. Atropellan un animal en Dodro e resultou ser un canguro. Ostra, pero eso foi no ver Félix Rodríguez de la Fuente ou Octavio Villazada ou alguén como Para diagnosticalo. Claro, porque un canguro extrañame moito. A ver, iba a ser un moi peludo. Un moi peludo que? Unha persona moi peluda. É un canguro. No, porque sería un rabo moi largo, no. Era un canguro. E ti non conoces a ninguén tan largo, non? Ya te digo que no. Atropellaron un canguro. Un canguro. Que é o próximo que vai haber en Dodro? Cocodrilo Dandí. É que é cocodrilo Dandí? Un tipo con jorro e navalla. Ya, hai deses hai en Dodro, así. A tutiplén. Ten que matar cocodrilos. E cantos cocodrilos hai en Australia? Un montón. Cantos vistes ti en Dodro? Ningún. Aí tienes la resposta. Me callo la boca porque a verdade é que totalmente, non nos deixan nin nacer, xa van polas crías. Cocodrilo Poden sin na desembocadura. Aí lo tienes. Cada vez rascando con a señorita. Seguimos co pau. No, que te llaman fría. Estaba viendo que te llaman fría. Pois Dodro ten canguros. Canguros, eh? Canguros. E non tedes concentración parcelaria, xa tedes canguros. Ai, que che parece? Que vai ser o seguinte? Aquí con Matamoros cunha muller maior de edad. Que vai ser o seguinte? En Dodro. Vai comprar unha casa aí arriba. Vai ser bonito eso. Non atropelledes, eso sí. Como ao canguro. Parece ser un canguro. Parece un canguro. Sí, é un canguro, pero sin piel, sin pelo. Como se chama? Albino. Albino é como facía este programa. Como se chama? Que son sin pelo, hombre. Alopécico. No. Bueno, hai un nombre. Sí, os que van a Turquía. Non, home, hai unha enfermedade que te deixa sin pelo todo o cuerpo. Que como Matamoros é un canguro desos. Vale. Os canguros levan as crías na barriga. Non, aquí, sempre, toda a vida están con eles aí na barriga. Home, toda a vida espero que non. Espero que cando cumplen 18 lle den a patada, joder. Pois eso di tú a nai de ti, a ver se espabilas. Un canguro.
Sí. Non sería que atropellaron un can que se chamaba Guro e armaste nun espolio e chamaste agora. Que un canguro andadro, joder, que veo a televisión e todo, e meteron o micrófono a miña nai nos peteros e dirían, e usted atropelló al canguro, e dixo, miña nai, non, Dios mío, pero sei de can foi. A tua era a cosica. Foi a cosica, a tua era. Foi a Que cosica. vergüenza. Ai, mira o gatillo, que cousa máis grande se está facendo. Podemos atender ao que estamos. Vale, ahora sí. Bueno, veña, sigue. Dime. É un pouco difícil agora. O sea que tua nai foi chivata. Miña nai foi chivata. Que vergüenza. Pero creo que xa se sabía. Ah, sí? Sí. Sobre todo porque ti estaba dicindo. Me cago en Dios. Canto bebín eu que penso que atropellei un canguro. Imagínate chamar a emergencias, atropellei un canguro. Sí, ahora vai a ambulancia, vai un de soplar. Home, me cago en Dios. Estaba aquí en Dodro que atropellei un canguro. Me cago en Dios. Le pasé pruebas de drogas, pero de todas. Bueno, pois eso, Seriedad. eso pasou. Foi unha noticia moi fuerte. No, eso todo... A ver, eso é sorprendente. Que estuvo quen anda aí en Dodro, é normal eso. É triste tamén que teña que vir o quen anda aí a Dodro. E quen andaba aí? Ah, Que o ese can- programa anda aí, quen anda aí, quen anda aí? Quen importa, quen anda aí? Bueno, o caso, que un canguro en Dodro. Que Sí. vai ser o próximo que teñades aquí? Koalas. Hostia, tendes eucaliptos, tendes tendes Ti alguma canguros. vez bichos bambú? En Dodro? Bambú. Ai, non, esos son os pandas. Bambú. Que comen os koalas? Eucalipto. Se me tuveras escoitando. Pero comen eucalipto. Eucalipto, sí, rillen eucalipto para diante. Dios. Teñen un olento de sabor del polo. Botenche un frescor. Os koalas triscan máis eucalipto que ence. Justo, muchísimo. Se trouxeron máis eucaliptos para Galicia, non quedaba uno en pie. Ou eucaliptos, koalas, perdón. Koalas. Bueno, que che quería dicir? Se, mira, se viñeran koalas para Galicia, o primeiro vello que o veña con koala comendo eucalipto, que hai un zambón perdigonazo, chaval. Extínguense en 15 minutos. Eso non son as máis velutinas que hai que apuntar. O problema das velutinas é que son gordas, pero non o suficiente para que as vexa o vello coa escopeta. 10 centímetros máis e estaban extintas, pero claro, que lle fina unha velutina que se chamaba Cristo. Unha vez en San Juan, os amigos meus roubaron un portal e o tipo tiña a escopeta con perdigos de sal que fan daño pero pouco e dicía correde quietos correde quietos que non por todo nada. Eso é verdade. Sí, correde quietos. Porque claro, estos corrían así en zigzag, porque son amigos meus pero non son tontos de todo. Ay, que bueno, correde quietos. Está ben, Sí. está ben, está ben. Eu non sei de que vai este programa. Bueno, seguimos falando de noticias De canguros. de canguros que hubo en Dodro, pero ahora vouche con... Iso estaba solo. Ai, eu que sei, Quedaría viuda. Hai que mirar ao concello se foi pedir alguén a viudez. a viudez. Vale, quedo pendiente eu deso. Vale. Encárgate ti. Ou tú era a chivata. Outra noticia que pasou no ano 2024 en Dodro. Atende. Rouba nunha librería de Ourense 1.300 euros, pero non leva ningún só libro. Mellor eso que fora con un de Harry Potter para casa. Que despois non lle chegaba os 1.300 euros para merchandising para nada. Porque hai xente que lee Harry Potter é incapaz de estar sin comprar merchandising. Para. Porque... Despois falando do fútbol. Vai comprar a camiseta de Modric por 120 euros. Mira esta capa, como mola de 300 euros. Capa de invisibilidade. Que non é de invisibilidade. Evidentemente. Quixen entrar nun vestuario con ela e non... Pillaron os xogadores do Villa. Ai, pois o tipo entrou na librería e levou 1.300 euros e non levou un só libro. Hostia, nunha librería había 1.300 euros. Que era a recaudación de 3 meses, porque aquí en Galicia... Hostia, pero tamén preferir 1.300 euros aos libros, que era o ladrón de la Isla de las Tentaciones. Que era un tentador.
Vamos a ver, eso é lógica pura. Por qué? El vai no gastar en libros. Ah, Pero que pasa? Que é máis cómodo levar 1.300 euros que levar libros que pesan un montón. sí, é certo. Entón levo os El cartos. por el, El ten un Kindle e vai nos descargando. un huevo Kindle. El por, chama Kindle? Sí. Ah. El por el levaba os libros. Pasa que era un solo e dixo, libros que levo Sin tres. carretilla. Sabes, seguro que se roubou porque estaba el ali, entrou e a ver, que é o último que sacou Antonio Machado? Pero un foi o último, non te rías, sí, o un foi o último, último. Eu colleu aí, estaba lendo e seguro que dixeron aquelo de se o vas ler, compra outra. Ah, hijo de puta. E foi pola tarde e roubou. Sabes que pasou? Que? Que era máis de números que de letras. Por iso prefiro a cuenta numérica aos libros. Oye, que che dixo que antes che dixen que este tipo parecía de candidato para Isla de las Tentaciones. Viste algo de Isla de las Tentaciones, que xa se leva nova temporada? Obviamente non. É que xa se leu o primeiro capítulo de Isla de las Tentaciones, xa xa fantasía. Ao mellor podémoslo comentar de vez en cuando. Venga. Facemos unha cousa, ti velo e cóntalo. Veña. E eu fago, ajá. Vale, vouche contar o grande, o greatest hits de la Isla de las Tentaciones. O primeiro hit de la Isla de las Tentaciones é que chegaron as parexas. Primer día. Chegaron ali, xa se separaron, ai, Dios mío, te voy a echar de menos, ai, pareces unha novela turca. Xa se separaron, que xa non veñen con todo. Mandaron a uns para unha casa, outros para outras, un para unha casa, outro para outras, e xa a mi madriña separaronse aí a chorar, non sei que, ai, te quero, non sei que, tal, bueno. Total. Sabes que me fai gracia? Que os separen de casa como si porque tú eras na mesma casa non iban a facer nada. Eu creo que os de la tentación están todos na mesma casa e a medio ás 2 horas estaban mirando para moito mozo e dicía, estabas aí. Xa non me acordaba nin que viñe con quen vinga, eu dicía. Perdón, continúa. Pois na primeira noite un dos chavales que ten moza meteuse na piscina, Meteuse na piscina. xa pecado capital. Vamos nesa piscina... Esa piscina que desembarazaba. Ti meteste na piscina de la Isla de las Tentaciones e quedas preñado. Eu, pero é que non sabes de que edición é o tipo. Esa auga non ten cloro, Como está esa depuradora? Non, carallo. Ter máis traballo que a depuradora da Isla de la Tentación. Eso non dan feito. Está ali o tipo, hai ali un fulano a recoller... Non hai, non, que xa se lo follan. Teñen un robot aspiradora. Está a aspirar cousas que... Hai esperma que parecen renacuajos. Se vas como que a verte nesa piscina, trajanteste. É unha cousa... É unha animalada. Bueno, de oídas. Aí en vez de jorro de piscina usan mascarilla. Como tragas agua que quedas no sitio. Pois, que pasou? Que meteuse na piscina o chaval que tiña moza e puxose a xogar cas tentadoras e colleu unha aquí o que vai sendo nos ombros, non sabes? Este jueguito que faz cando... Home, cando vas á playa ca túa chorbita. Ni me gusta a playa ni a chorbita. Ni tiño chorbita. Pois ti súbela aquí ao... Aquí? Aquí. Eu subíla aquí, tómala. Pola broma, ti súbela aquí. Ajá. En plan, ai, jiji, jaja, ai. O sea, la subes aquí. Claro. É para qué? Para luchar a tirar a outra, ao mellor. Son bromas que se fan cando tes... No, pero debe ser que coñen Ganas de poder. aquí e tes outro aí, outro que está Bueno, facendo o mismo sí. e peleas a ver quen cae antes. Peleas a ver quen cae antes, Vale. bueno, eso tamén o vin sin concordancia de género, quero che dicir, que sube, pa que? Pa nada. Pa que haxe contacto físico. Entonces, mi madriña veu eso a moza, armouse de San Quintín. Dixolle ela, un coño en tu nuca, te parece normal un coño en tu nuca? É a verdade que normal non é. Pero Porque hai que dar moitas voltas, de todas as partes do corpo é o peor sitio para ter un coño. Na Non lle verdade pode que facer nada, hasta está malo de acceder. Que non das feito nada. A verdade Eu que... se lle teñen que puñer un coño, eu se tuvera un mozo lle teñen que puñer un coño en algún lado, Na nuca, na na nuca nuca. é o mellor sitio onde eu quero que levar. A Coño verdade. na nuca, mentre está na nuca non hai problema. Que preferir na boca? Darlle a volta a fulana e trómela. A verdade. Pois ese foi un dos grandes hits, porque dixo, un coño en tu nuca te parecerá normal. Coño en tu nuca. É unha boa frase. Un coño en tu nuca. Canto fai que non me paso coño na nuca. Cariño, canto fai que non me polo coño na nuca. Pois nunca, porque eso Pois non fai eso. ninguén. Porque non lle pareceu nada, ben. Igual se viña enfadada por outras cousas. Puede ser. Igual había antecedentes penales. Pero, bueno, antecedentes.
Pero... É moi difícil conseguir poñer un coño na túa nuca en seco. Na piscina ou na playa, ben, pero en seco. Home, tens que... Imagínate... Tens que ter moito cuádriceps. Pero ainda así. Hostia, non me imagino eu en Chantecler alguén con un coño en su nuca. Bueno, total, ese é un... Aí o teu gato cagando de segundas. No, non pode que se pisa. Que non sendo a dueña. O sea, como fulano berraronlle porque tiña un coño na nuca. Sí. E despois esta mesma envenenouse, porque que fixeron, ai, que perros son os da televisión. Meteron a unha ex-amiga dunha das mozas. Se hai algo que hai... Mira, todos os ex son malos, ex-mozos, ex-traballos, pero hai algo que é peor de todo, que son as ex-amigas. Eso é o peor que hai. De todos os ex, as ex-amigas é o peor que hai. Sí? Sí. Peor que un extractor. Incluso. De todos os ex é o peor que hai. Entón, a da Isla das Tentaciones meteronlle a unha ex-amiga que xa ti moito. Porque non é ex desconocida, non, ex amiga. Bueno, e que pasou? Que o seu mozo bailou con ela. Hola! Eso é a peor traición que hai. Dios mío! Eso é a peor traición que hai. Bailou! Porque lle di ela, comigo non bailas. Comigo no, bicho, dixo. Comigo no bailas. Comigo non bailas. E ao mellor a ela ni siquiera lle gusta bailar, é solo por joder. O sea que tuvo un coño na nuca e bailou. Con ¡Guau! unha ex amiga. Que tremendo hijo de puta. E armouse unha de vaqueros. E outros por aí follándose a catro e outro dicindo, bueno, pero se non son amigas miñas, eu vai llegando. O tipo debe E eu te digo, ojos, que non me acordo que non xente. Cariño, deiteime con catro, pero puxeron o coño na nuca. No, entonces. Todo correcto. O tipo ese a mellor estaba un pouco flipando de eu acabo de chupar dúas broncas. No sitio onde todo Dios se rebenta con todo Dios, a min que é unha bronca por xogar e por bailar. Pode ser. Debe estar contento. Seguiremos actualizando. Ese tipo, ao segundo día vai dicir, eu pantalones non quero. A partir de ahora... Me vas a enfadar ahora, hombre. Bueno, seguimos con noticias. Este tema seguiremos actualizando, vale? Ahora vamos a seguir con noticias. Vai dando. Mira, outra noticia que se leu o ano pasado en Galicia, e que esta pechamos que é unha das máis importantes. No ano 2024, Amancio Ortega mercou un novo megayate. Megayate. Megayate, xa non é un yate. Novo megayate. Xa non é un barco, xa non é unha lancha, xa non é un abrelatas. Quero dicir, é un megayate. E todas as frases, todas as palabras nesa frase son de rico. Novo. Amancio Ortega, rico. Novo, rico. Mega, rico. Yate, rico. Carla Núñez rouba Tamén, claro, como é Amancio Ortega, xa ten que aparecer no titular novo. Se aparece Carla Núñez, ten que aparecer a palabra rouba. Por qué? Porque é o que pasa. É verdade. Carla Núñez rouba un extintor do instituto. Pudo pasar. Non pasou por isto. Porque tiña examen de ciencias ao día siguiente que casi pasa. Pero se abriu no pasillo. Que demais eso pasou. Sí, non sei por que lle gustaba a xente. Aí, se abrimos un extintor. Se abrimos unhas cervezas e nos deixamos de tonterías. Pois sí, o yate de Amancio Ortega valeulle 182 millóns de euros. Non son cartos. Ten helipuerto. Ostras. Que diste, pero se xa estás nun megayate. Os megayates con helipuerto son de lei ou son como as cousas da Barbie? Que che puñen megayate con helipuerto e o helicóptero, ai, ese ven noutra caixa. Pensei que me ibas dicir se eso tiña pasado o certificado ou se era como os coches tuning, que, sabes, que... O sea, pensei que estabas dicindo se era como... Sabes, coitame, porque non sei como... Como é a palabra? ITV. Non, se está... Homologado. Homologado, claro. Pensei que estabas preguntando se estaba homologado, como os coches tuning, que lle cambian as luces e poñenlle luces de xeno, pero non están homologadas, entón teñen que pasar a ITV. Seguro que o helipuerto non lle pasa a ITV. Pero quítallo. Pasa a ITV, como a mí puñeron. Pois o mismo porque ten piscina e xardín. Xardín!
Un yate. Un yate con xardín. Bueno, hombre, conocendo a Mãe de Ortega, no xardín xa vai poñer patacas, cebolas, o helipuerto vai no que... O helipuerto vai poñer os panteóns. Que diste que vai facer unha mini aldea? Ten un megallate tan grande que vai facer unha mini aldea. Mini aldea, sí. Sí, está ben. Pasa que por 181 millóns compraba unha aldea normal, sin mini. Compraba Galicia, plantaba lume e plantaba kiwis. Pero deu ahora unha cousa aquí. Completamente ignorante. Para que queres un megallate? Para ter máis que limpiar. Pero escoita, se é mega, xa non notas que vas nun barco. Que necesitas do megallate? Que che aporta o megallate? Estar no medio do mar sin notar que estar no medio do mar e ao final tache dando sol, que é o mismo que se te pasan a 1000, que o sol é o mismo. Eso aí, da igual os cartos que teñas. Diste que é como plantar unha tenda de campaña nunha playa. Que? É o mismo, porque é o que quere é sentir o mar. Coño, plantas unha tienda de campaña na playa, síntelo o mar e xa non che dá a sensación de que estás no mar. Non. Me falte Dios, que me escoitas, ou ti non me escoitas a min, ou non te escoito a ti. Ti estás me dicindo que un megallate xa non notas que estás no mar. Pero queres disfrutar de que estás cerca do mar e de que che dá o sol. Coño, é como chimpar unha tienda de campaña no medio da playa. Ou como ir á playa, para que metes a tienda de campaña? Para ter cuberto. Xusto, Porque o rico o que quere é estar no mar e ao sol, pero sin que lle dé o mar e o sol nos peteiros. Entón, que quede na casa, me cago en Dios. Coño, porque son ricos, non teñen sentido. Eles fan cousas así, abstractas. E por cando van á casa montan un solario. Claro. O seu rico que quere é facer o mismo, pero ao revés. Claro. Eu non entendo do megallate. Por eso non eres rico. E helipuerto. Helipuerto. Eu para que quero un tal Elías ali. Bueno, pois esa foi... Creo que estas son as noticias máis importantes que conmocionaron a Galicia no ano pasado. Sí. Mais ou menos eu creo que foron estas. 178 euros compraba o Deportivo. Euros. Diz, Millóns de euros. Eu creo que compraba o Deportivo. Pensei que Deportivo. por 178 euros eu podo xuntalo. E dixo el... Está-me dicindo que por 178 euros podo comprar a Luquitas Pérez. Creo que E non. pongo a amiga. Eu creo que non. Nin pon a amiga nin para ti. Por 178 millóns de euros compraba o Deportivo. Pero dixo, prefiero comprar unha cousa inservible, pero que flote. Bueno, deixamos aquí o primeiro programa do ano, non máis que nos cansemos. Non estivo mal. Bueno, tampouco estuvo ben. Foi unha porquería, pero bastante facemos con xuntarnos. E por riba que me ramuñou o teu gato 15 veces, me cago en Dios, tiña pernas Xe en te sangre. comprar outro pantalón, será moi caro o programa, me cago en diablo. Teño que comprar outro pantalón para que te ramuñou o gato todo. Hostia, traíste para... Podemos contar que rompeche os calzoncillos? No. Non podemos contar que cando chegastes a baixastes para enchufar un cable a rompeche os calzoncillos? No, se pode contar eso. Non podemos contar. No, hostia. Seguro? Seguro. Bueno, non se conta listo, quero Eu non dicir. teño frío no cu. A ver, é que non pasa nada por contar que te baixaches e se escoito que o pantalón non foi o calzoncillo. Non sabemos se está roto. Mete así. Hai amplias posibilidades de que sí. Ti notas un fío por aí. Ti non faz isto de ter esperanza. No. É a verdade que... Cando pasa algo, escoitas un ruido. Por exemplo, estás dando marcha atrás do coche, escoitas... E dices, non miro. E ao mellor, cando mire, non pasou nada. A min pasou máis de vez que pinchei a roda dun coche. Que apechaches? Que pinchei a roda do meu coche. Seguín andando, que a esperanza de que non a pincharme, pero pinchei, pero seguín andando igual. Ese aplica, non super bueno. Que me dixo o da grúa, pero tiñas que haber parado antes, eu xa, pero tiña esperanza. E dixo, pero esperanza é o primeiro que se pierde. E dixo, el querer que se puede, poder que se quiera. Bueno, en fin. Pois hasta aquí o primeiro programa do ano 2025. Vémonos para a próxima. Por min xa estaría. Chausillas. Vámonos. Esto hai que quitarlo do choque este. O do choque este inventaste ti, se non queres Sí, quitámolo. pero Año nuevo, vida nueva, quitámolo. Bueno, xa falaremos. Xa falaremos. Patarás aquí contra as pulgas.